Buenas tardes, estamos con Pepe Coira, crítico, director e guionista galego. Gracias por atendernos. Gracias a vos. ¿Qué te parece que Verín se volva a convertir no epicentro do cine galego por unha semana? A ver, eu creo que está moi ben. Eu creo que en xeral é moi bo que as iniciativas para dinamizar culturalmente cada vila e cada cidade deste país. E no contexto actual, creo que é un mérito ainda maior, non? O seña que me parece que está estupendo. Que che parece que se mesture cine e música en directo? É algo que a min gustame moito. É un tipo de espectáculo que tuvo o seu momento e desapareceu cando empezou o cine sonoro. Buenas tardes. Que non, que digo, porque realmente o cine sempre foi sonoro, pero antes deso, o habitual era que as exposicións fosen acompañadas de interpretación musical en directo. A música en directo, para o espectador de hoxe, que xa non estamos afeitos a que seña así, eu creo que lle dá un plus de emoción, un plus de vivacidade o espectáculo, porque algo está ocorrendo nese momento. Claro. Respecto do enlatado que é propio do cine, da tele. Entón, aí, esa mestura eu creo que está moi ben. Logo, me parece moi interesante como a escolla musical que se faga pode condicionar a película. A mesma pode película. Pode cambiar totalmente. Sí, quizá non totalmente, pero desde logo vai incorporar matices. Sí. Lle vai dar máis gravedade a algo ou máis lixeireza, vai lle dar máis emoción ou máis frialdade. Ten que, como supor, unha dificultad moi grande adaptar a música ao que son os planos que están en pantalla no momento, non? Claro, eu non sei de música, eu non son músico. Pero entendo que hai que decir, normalmente os músicos que fan acompañamento musical para as películas, e nesto refírome tamén aos que fan música hoxe en día para as películas, hai un traballo aí que é moi complicado de como dialogar coa imaxe, pero creo que no que o acompañamento musical en vivo, eu creo que eu teño visto as dúas cousas, teño visto de traballar desde un gran control, é dicir, con unha partitura establecida e ter moi coñecida a película e saber exactamente en cada momento que vai pasar, e iso está moi ben, pero tamén parece que está moi ben a improvisación. E isto ocurría moito no cine mudo. Pianistas que, ao mellor, cada día teñan que acompañar unha película diferente, non ian preparar esa película, sino que iban reaccionando o que estaban vendo en pantalla. E iso tamén me parece que está moi ben. Sí, moi interesante. Sí, as dúas son maneiras moi chulas de enfrentarse a isto. Que te parece que se sigan facendo este tipo de actividades nun contexto de pandemia? A mí pareceme moi ben que o mundo non pare, que a vida non pare, que se sigan facendo cousas. Está claro, é unha obviedade e casi forraba de decilo, pero está claro que a saúde é o primeiro e temos que andar con cuidado. Pero eu creo que nese andar con cuidado é tamén o de preocuparse de que o mundo non se deteña e indo, sí, facendo as cousas con xeito e atendendo moito ao que os que saben moito máis que a nós, quer dizer, porque eu non sei nada do mundo sanitario, pero atendendo os consellos que nos dan, ou as decisións que nos dan, a mí parece un fenómeno que se faga. Creo que é bo facer ese esforzo. Sempre hai un esforzo en organizar eventos. Sempre hai un esforzo. Eu creo que merece a pena ese esforzo maior de veña, vamos facer atendendo as condicións tan complicadas que nos poñen para facer. Eu creo que é moi bo. Perfecto, pois nada, moitas grazas outra vez por atendernos. Okay.